A Deputación Provincial ven apostando polo turismo de calidade e sostible como unha ferramenta de desenvolvemento do noso rural. A deputada de Turismo, Pilar García Porto, recibiu no Centro de Interpretación Terras do Miño os participantes dun encontro organizado pola Federación Galega de Turismo Rural co obxectivo de tecer sinerxías e estratexias para revitalizar e impulsar o sector. É importante cuidar, sentir e estimar o rural, non? Porque sin rural non hai turismo. E entonces é importante pois eso, que nos vayamos facendo conscientes de que un elemento de diferenciación moi importante dos establecementos de turismo rural é precisamente as experiencias e os entornos nos que nos movemos e as persoas. Un destino único e cun inmenso potencial que precisa do compromiso das administracións. Temos que ir da man do turismo rural, son un gran aliado para o desenvolvemento do medio rural, para fixar poboación. En todo eso temos que traballar dentro das administracións, apoiando as iniciativas privadas e, na medida do posible, implementando tamén iniciativas de carácter público. Sobre o traballo da Deputación, asegurou Pilar García Porto que todas as iniciativas que pon en marcha a institución van encamiñadas a impulsar ese modelo. Enumerou accións como o programa de viaxes gratuitas Coñece a túa provincia, a distinción Starlight para a zona dos Ancares lucenses, as rutas fluviais pola Ribeira Sacra ou os premios á excelencia turística.